Hola, sí, sí. Bueno, pues nada, siéntate aquí. Entón abro así, digo a anécdota esa se che parece, se vos parece. Dou paso a Antonio e despois falas ti. Vale. Ponte por aí, sí, non pasa nada. Bueno, que tal? Boas tardes, benvidos ao Centro Internacional de Prensa de Galiza. Desculpádeme esta voz terrible, pero forma parte do inverno no que estamos entrando. Ben, temos a satisfacción de ter hoxe aos amigos e compañeiros do Foro Galicia Valle Inclán, que sempre colaboraron coa Asociación da Prensa desde hai moito tempo, e ademais hoxe para, presentar, en primeiro lugar falará un poquinho Antonio González Millán, director do Museo Valle Inclán da Pobra do Caramiñal, e despois aquí en Valle Inclán neto do escritor. O libro de hoxe é unha compilación moi interesante da parte, por así decirlo, carlista das visitas a Navarra de Valle a principios do século, evidentemente do século pasado. E, bueno, eu como introductor solamente vou dar un dato quasi que viaxeiro e xornalístico que sempre me chamou a atención. Xaso aquí me falara del hai moito tempo, porque estamos pendentes tamén de estudar e, a ser posible, de facer o roteiro navarro de Don Ramón, que foi ali, pareceme que alo menos 2 veces, verdade? E estivo tamén ali, escribiu a Marquesa Rosalinda e se inspirou en moitísimas das súas obras fundamentais da etapa carlista, desde a Sonata de Inverno, Gerifaltes de Antaño, El resplandor de la hoguera, etc. Pero unha cousa curiosísima e ademais simpática e que, reflicte a súa impenitente curiosidade, foi unha viaxe que fixo no ano 1909, creo que sí, con Joaquín Argamasilla de la Cerda, que era un noble, un amigo del, que, foi, por así decirlo, acolleuno ali, foi o anfitrión cando visitou as terras de Navarra, e que visitaron pois todo as paraxes navarras desde a Ribera e na zona de Tudela, Tafalla, por suposto a corte carlista de Estella, pero coñeceron tamén el Valle de Baztán, visitaron a zona do Pirineo, Roncesvalles, Valcarlos, e tamén ata foron a lombos dun burro polo famosa selva de Irati, chea de bidueiros e, sobre todo, fallas. Anécdotas curiosísimas nun dos primeiros coches que hubo na Península Ibérica, pareceme que é, verdad? O segundo, pois, a ver aquela carrilana na que foron este amigo de Valle por toda Navarra. Pero, el tamén tiña unha curiosidade extraordinaria polo seu fillo, porque o fillo deste amigo, que se chamaba tamén Xoaquín, non? Tiña unha cualidade especial chamada a ciencia da metasomoscopia, algo extrañísimo, averiguando, que veía objetos a través de objetos opacos. É dicir, podía ler detrás dun armario o que había detrás, ou decidir que algunhas cousas que tiñan agachadas noutros lugares. Era unha especie de prestidigitador, unha especie de clarividente visionario, tipo tal vez un pouco taladrado, verdade? Que despois foi, de alguna maneira foi acusado como farsante, e era unha especie de mago daquel momento, ou que tiña algún problema de trastorno mental, quen sabe, non? Pero efectivamente chamoulle a atención, e iso foi un detalle moi simpático, que tamén supoño que influiría tamén na súa inspiración como literato e como escritor de enorme sona que xa tiña daquela. En fin, nada, quería dar este detalle deste inicio a aquela viaxe de don Ramón María del Valle Inclán a Navarra,
e que, bueno, despois evidentemente se tradució en moitísimas obras de enorme relevancia. Para iso están os especialistas e voulle pasar entón a palabra a Antonio González Millán, como di director do Museo Valle Inclán na Pobra do Canamiñal e posterior que nos falará un pouco, introducirá o que nos vai falar a conferencia de Xaquín. Grazas. Moi ben, grazas. Boa tarde a todas e a todos. Un placer estar en Compostela e un placer estar no Pazo de Santa Cruz, na sede do Centro Internacional de Prensa de Galicia, porque unha das primeiras actividades, fruto precisamente desa colaboración, xa a título personal, non solamente profesional, pois foi presentar o noso primeiro libro aquí e constituirnos aquí como asociación. Foi o ano pasado, en decembro do 22, constituímos a asociación, presentamos a traducción de mi irmana Antonia ao galego e, curiosamente, un ano despois, estamos no mesmo sitio presentando felizmente unha segunda publicación. En este caso, trátase non dunha traducción dun relato de ficción, sino que se trata dun estudio de investigación, dun recopilatorio de textos de Ramón del Valle Inclán correxidos por Joaquín del Valle Inclán e con un limiar donde se aportan unha serie de datos frescos, novedosos e, sobre todo, que rompen tópicos e rutinas que tantas veces nos queixamos dicindo o que sueles dicir Joaquín del Valle Inclán, o autor, se está publicando o mismo que se publicaba fai 60 anos, se está afirmando o mismo e se investiga pouco. Bueno, Joaquín, en este caso, temos a sorte de que coñece moi ben o archivo Valle Inclán, que tuvo tantas veces diante dele en consulta, pero sobre todo unha persona moi inquieta que procura información pois consultando hemerotecas e buscando informacións en outros lados. No, xa sei que vas a sintetizalo como no limiar, pero obviamente o que se sintetiza en moi poucas páxinas resume moitísimo traballo detrás. Non se traduce solamente en moitas páxinas. Joaquín del Valle Inclán, xa para dar paso á presentación do libro, saben vostedes que esa persona que estuvo detrás da publicación das obras completas de Ramón del Valle Inclán, que estuvo detrás do catálogo da Universidade de Santiago de Compostela en aquela exposición, sendo Darío Villanueva rector de Valle Inclán no 98, é unha persona moi interesada e que corrixe moita desa rutina precisamente no mundo editorial de Valle Inclán e no mundo da impresión dos textos de Ramón del Valle Inclán. E este libro pois era unha inquedanza que tiña, de feito era unha inquedanza que estaba previa xa á publicación de mi hermana Antonia, sin embargo saiu primeiro a traducción a este libro e por fin ve a luz. Eu non me estendo máis porque o protagonista é Xaquín del Valle Inclán e o libro que vai a presentar, simplemente disfruten da súa lectura e se están contentos logo poden preguntarnos polo foro porque era inicialmente do que iba a falar, pero vamos por brevidade a centrarnos xa na presentación do libro. Isto funciona, porque eu con isto... Bueno, moi boas noites, moitas gracias por estar aquí, moitas gracias á Asociación de Xornalistas Bolivarianos Comunistas Traidores e Rachadores da Patria, onde nos sentimos moi a cousa, moi a gusto. Pero mire, os carlistas tamén se di que non hai peor carlista que unha persona, carlista recén comulgado, teña cuidado, Ese era o falanxista. Bueno, tamén. Esa é a definición do poeta falanxista, bicho que asesina despois de comulgar. Pero, en fin, o noso. Vamos ver. O gran problema con Valle Inclán é que non hai investigación, inda que lles parezca sorprendente. Os datos que se empregan teñen 40, 50, 60 anos e nunca se comproba se son parciais, se son certos ou se poden ser corrixidos. E coa carencia de investigación hai unha serie de presuicios. O que eu penso tratar aquí é de que era un autor que vendía moi pouco. E non espero convencer a ninguén, pero si introducirlles unha dúbida que lles corroa a noite e día. Vamos alá. O primeiro, posme a número 1. A 00.
Eso es. Este é o método tradicional de Valle Inclán. Primeiro publica a obra en xornais ou publicacións periódicas e despois en libro. Pero é completamente falso que o aparecido na prensa sexa anterior ao libro. Si ben isto ten a data, este é El Mundo, e está en decembro de 1909. Pero a seguinte, por favor. Si ven aquí, en Gacetillas debe de estar, eso es, ¿dónde está? El Don Ramón del Valle Inclán, Gerifaltes de Antarno por Don Ramón del Valle Inclán. Aparece 2 días antes e escollín este diario porque é de Palma de Mallorca. É dicir, é imposible que o aparecido en prensa sexa anterior ao libro. E teñan en conta que para facer un libro con imprenta manual 3-4 semanas mínimo. Podes poñer a seguinte, a dúas, por favor. Isto é, como sempre, estamos igual, a trilogía carlista publicouse en el diario El Mundo en Madrid. Este é Los cruzados de la causa, si non me falla a cabeza. E a data é tamén decembro, pero de 1908. Sin embargo, posa 3, por favor. Los cruzados de la causa se vende este outro diario de Palma de Mallorca, escollo o punto máis lonxe que coñezo da península, que vende a obra un día antes de que remate o folletón. Polo tanto, insisto, é imposible que o que se publica en prensa sexa anterior a edición. Ten diferencias, claro, porque os diarios necesitan seu espacio, recortan, teñen censura. Sin ir máis lonxe, cando este mesmo diario publica Romances de Lobo, a gran pregunta do primeiro acto: sois aparecidos ou sois hijos de gran puta? O diario coloca sois hijos de P. suspensivos. ¿No? Sí, porque era o natural. Ben, pois se isto non é así, é dicir, o da prensa non é anterior, vamos ver as edicións. Pasas a 4, por favor. Os 3 volumes da Guerra Carlista apareceron así. Verán que hai a marca dun editor aquí de Puello, Librería de Puello, e que normalmente se considera, posa seguinte, a 5, por favor. E aquí teñen outro editor, Victoriano Suárez, non? E estos non son os editores, son distribuidores, inda que se lles considere os editores. Por qué? Porque é imposible que se estos fosen editores houvese máis distribuidores. Posa 6, por favor. Esta me encanta. Esta é unha editorial catalana de Barcelona, F. Granada y Cía, que en 1909 distribuye os 3 volúmenes. Polo tanto, os libreiros madrileños, 6 en total, non poden ser os editores, porque esta casa catalana tamén distribuye e é imposible que 6 libreiros madrileños lle dean libros a unha editorial catalana. E, ademais, para complicar as cousas, temos máis distribuidores. Pois a 7, porfa. A miña esquerda. Isto é El Correo Español, o principal diario carlista, que se ven á esquerda, aí vende a Guerra Carlista, os 3 volúmenes completos. Isto en 1909. De modo que, aparte dos libreiros madrileños, aparte da editorial catalana, temos o Partido Carlista que distribuye e vende esta triloxía. Como é posible isto? Porque Valle Inclán era o seu propio editor e vendía a uns e a outros que son distribuidores. Valle Inclán, con escasísimas excepcións, foi sempre seu propio editor. E isto é o único que o explica. Porque, senón, non é posible... Posa 8, por favor. Isto é unha nota de contas, é de 1914.
Eso es, Perlado Paez Cicía. Si se fixan, en riba de Águila de Blasón está Gerifaltes de antaño, en riba está El resplandor de la hoguera, e o segundo por arriba son Los cruzados de la causa, que se considera agotado. Como é posible que despois destos distribuidores, Valle Inclán e, o texto di moi ben, obras, propiedade de don Ramón del Valle Inclán, estean cun diferente distribuidor, porque ele é o propietario da edición. Non hai outra posibilidade. Pero, ademais de todos estos distribuidores, temos outro distribuidor, o autor. Valle Inclán sempre vendeu pola súa conta as súas obras. Non importa que estiveran cunha marca editorial, cun distribuidor, el vendeu as súas obras. Pos a seguinte, por favor, a 13 debe de ser. E que el vendía a súa obra é público e notorio. Este é Tirano Banderas, en 1926. E pon claramente na edición pedidos al autor. Bueno, e isto sucede en 6 volumes. Evidentemente, vendía. Tamén o facía antes? Pois sí. Pos a seguinte, por favor, a 14. Esta é unha libreta de contas da súa muller, Josefina Blanco, onde verán que anota libros vendidos e teñen títulos. Está ejemplares vendidos, sonatas, luces de Bohemia e La medianoche, ¿no? Es que no me... Un día de guerra, perdón. Bueno, es que día de guerra a medianoche. É dicir, vendían tamén particularmente. E a gran pregunta, pos a seguinte, por favor. Dado que vendía pouco, que isto é presuicio, o que hai que preguntarse, voltando á guerra carlista, é onde vendía. Se se fai un estudio sobre distribución, é dicir, o que anuncian a prensa, as librerías, os catálogos, etc., vendeuse en toda a península, Baleares e Canarias. A Melilla non cheguei. Creo que nunca hubo prensa en Melilla. Sí? Vaya, a ver a que lelo. Ben, pero ademais de vender en España, vende en Sudamérica. Isto, si non me equivoco... no, perdón. Sigo coas ventas en España. Isto é El Sol. Si buscan, ven aquí, segunda columna pola dereita, en riba de silencio, Cara de plata. A ver. Cara de plata, novela de Valle Inclán, pedidos al autor, indica enderezo de teléfono. ¿Vale? Ahí está, Cara de plata, novela, tantas, 5 pesetas, pedidos al autor, General Orán, 9, teléfono, É dicir, vende personalmente, inda que Cara de plata saleu coa editorial Renacimiento, pero iso non lle preocupa. Sigo dicindo que tamén distribuía a súa obra, o que complica bastante o asunto de canto vendía e canto non. E agora sí, onde vendía? Isto sí que é interesante. Pos a 16, por favor. No, isto é a mesma. Eso me gusta moito. En mercado americano, esta é a opinión do libreiro editor Gregorio Puello sobre a dificultade de vender en América. Isto é de 1908. Y di, el mercado americano lo estamos perdiendo por no haber creado una representación mercantil como debíamos tener para la defensa de nuestros intereses en aquellas repúblicas. Lo elevado de las, serán los portes, es una rata, imposibilita el envío y los hace imposibles de todo punto la poca facilidad que hay en nuestra banca para la negociación de créditos. Yo tengo letras a 3 meses fecha que me daré por satisfecho si las cobro dentro de 12. De modo que enviar libros a América era difícil.
Pero, curiosamente, este autor que non vende nada, os 3 libros da triloxía carlista se venderon en Cuba e en México. Supoño que tamén en Argentina, pero el nuevo presidente non permite muchas facilidades a la investigación. Aí non hai plata. Habrá. Entón, posa seguinte, por favor, a 17. Aquí ten. Isto é La moderna poesía, é unha librería de La Habana, 1908, finais de 1908, apenas 2 meses de sair o libro en España, se vende en Cuba. Posa seguinte, porfa, 17. Abaixo, abaixo. Este subrayado en amarelo, non? Si podes Abaixo. subilo. Casi non. Esto en México, La viuda de Chebouret, y que vende también Los cruzados de la causa, a principios de 1909. Y la última, para no liarnos, posa 19, por favor. A última é unha pregunta. Esta é a primeira vez que a Valle Inclán o contrata unha colección de literatura popular, que é precisamente despois de sacar a Guerra Carlista. Si vendía tan pouco, por que Demo contrataba unha colección de literatura popular? Moitas gracias pola súa paciencia. Bueno, moi ben, moitísimas grazas aquí, Antonio. Non sei se queredes que abramos un pouco de debate, algunha pregunta, temos tempo, antes de que tomemos un viño que nos preparou unha xente moi agradecida de Vilanova de Arousa. Aquí. Rosa, sí, Mario, sí. Espera que temos un micro inalámbrico. Sí. Non fai falta. No, creo que sí, espera. David, sí. No, porque a xente de atrás non te escoita, espera un segundo. Non vaya, se non hai pilar. Di Mario, sí. Supone eso que describes tan pouco misturadamente, interesantísimo. Para mí suxire dúas cousas. Ahora. Que ten facilidade para ir a correos, empaquetar. Había xente, fillos ou alguén que alentarse esa necesaria infraestructura de meterlo no correo, vale, pregunta se queres marginal. A outra en relación xa coa edición que temos na man. Que aporta, que criterio, que fixeches corrección respecto de edición anterior de obras completas nos textos que vemos de comprar agora? Vamos a ver, con respecto ás obras completas, non hai correccións de texto que eu saiba. É dicir, quizáis algún acento, algunha errata que había, pero polo demais o texto nas completas estaba impecable. O que hai é máis explicación do léxico. Por exemplo, nas obras completas, na Guerra Carlista aparece foz, a palabra foz. 4 tiros e a la foz, que di el cura Santa Cruz. Nas completas non estaba. Foz vendo galego directamente. Paso estreito, exactamente, non é castelán, non é, listo. Evidentemente o colle de aí. Se precisa inexistencia algún topónimo, pero mellorar o das obras completas, pois, creo que é difícil. Que ten erratas, sí, pero moi poucas. Se corrixe, non me acordo, si na edición de obras completas pon toma Canelo, toma, referíndose a un can, aquí se corrixe toma Cadelo, toma. Canelo ten que ser unha errata, forzosamente. Non é lógico que unha paisana en Los cruzados de la causa se dirija a un can diciéndole toma Canelo. Non, será toma Cadelo. Pero bueno, todo eso se explica ao final no glosario que se cambiou e por que se cambiou. É dicir, si donde ponemos
Cadelo, pois decimos que antes había canelo. De outras cousas, pois sabemos bastante máis, pero en xeral digamos que é unha ampliación das obras completas, pero o que sí é distinto é a introducción. A introducción sí saca cousas que non se sabían, como que o Partido Carlista foi distribuidor da obra, que a obra se vendeu en Sudamérica, e que eso, bueno, creo que dá outra visión. Digo, A afirmación de que Valle vendeu pouco é contrastable con facturación, saldos ou cousas así, porque, claro, nós temos xa a visión tenemos despois o dramaturgo interpretado no seu momento, despois de cada vez máis, e o novelista con esas edicións tan paveras, con as orlas e todas esas letras capitales que suxiren que era, desde logo, autor popular coñecido e non moi vendido. Pero vamos ver, sigo dicindo que isto é un presuicio. Non sabemos nin número de exemplares, nalgúnas edicións sí, porque non se conserva documentación, pero en xeral non sabemos número de exemplares. E tampouco hai ningún estudio do que son as técnicas de imprenta. A ver, me explico. Isto vai ser un coñazo, pero me explico. Hai unha cousa que se chama impresión manual e outra que se chama impresión mecánica. Por exemplo, a linotipia e impresión mecánica, hai un señor que vai tecleando, eso vai a unhas barras de plomo e esas barras de plomo forman liñas e se imprime. É moito máis barato que a composición manual, onde hai un operario que vai collendo letra por letra, montando os renglóns, compoñéndoos nun pastel e logo xo se imprime. Ben, pero ademais, cando se facía a composición manual, se facía unha cousa que se chama estereotipia. É unha trampa. É dicir, nunha composición, imagínense aquí un montón de letras metidas nun recuadro de madeira e poñemos enriba unha pasta que é de cartón. Cando seca esa pasta, se retira, se rechea con plomo e podemos seguir imprimindo. Facía o Galdós. Que ventaxa se obtén? Que o máis caro dun libro na época de Valle Inclán era a composición. Era o maior tempo. Se faz estereotipia, xa te aforras a composición do seguinte e do seguinte e do seguinte. Cantas veces a fixo? Pois é unha lata miralo por edicións, pero nas sonatas sin ninguna duda. Pero o que quero dicir que isto é a investigación, non repetir continuamente que non vendía. E finalmente, para o que ti preguntas, que non vendía. Vale, supoñamos que non vendía. E agora me explicarán como tiña casa en Madrid, casa en Galicia e veraneaba en Navarra. Non? Como tivo unha familia numerosa e cando eran 5, tiñan casa en Madrid, casa en Pobra do Caramiñal e a muller, antes de separarse, viveu un ano en Navarra, alugando unha casa. Home, ser pobre, ser rico é unha cuestión moi discutible. Quero dicir, se ti máis eu nos comparamos con Amancio Ortega, estamos na miseria. Pero se nos comparamos cun da Patera, estamos na gloria. Agora, quero dicir, sempre tivo casa, servicio doméstico, vestía ben. Os seus fillos foron a bons colexios. Que tivo algunhas veces problemas económicos, que non os teña, que tira a primeira pedra. Moi ben. Alguna palabra, alguna pregunta? Sí, Uxío. A mí sempre me chamou a atención digamos, os apelidos, ¿no? Del Valle Inclán. Sábese de onde proceden estes apelidos? Sí. Porque no nobiliario galego tradicional non len atopado isto. E outra cousa é que cal era a súa relación coa
diaria coa lingua galega? Practicaba o galego, non practicaba ou que? Vamos ver, primeiro os apelidos. Os apelidos son unha mestura de asturianos e galegos. Hai dous irmáns apelidados Inclán que baixan a Galicia, primeiro están en Estaca de Bares e despois casan na zona de Villanova de Arousa cos Valle, e de aí salen os Valle Inclán. O primeiro que asinou como Valle Inclán, don Francisco del Valle Inclán, foi catedrático de Dereito en Santiago e o primeiro bibliotecario, aparte de que participou no primeiro xornal galego, el Catón Compostelano. A partir de aí, veñen todos os apelidos. Hai unha descendencia clara. O problema dos apelidos. Hasta 1875 non hai rexistro civil. E os apelidos se empregaban a gusto do consumidor. É dicir, hai xente que firma, por exemplo, o herdeiro do primeiro que asina Valle Inclán. Ás veces é Inclán del Valle e ás veces é del Valle Inclán. Depende de quen queira heredar, literalmente. Rubén Darío non se chamaba nin Rubén nin se apellidaba Darío. Murguía non se chamaba Murguía, de apelidos era Pérez Murguía. Ben, e que sei, Pérez de Ayala era de Ayala, poñamos en noveno apelido. De modo que os apelidos se empregaron sempre a gusto do consumidor e dependían moito de a quen se quería favorecer para herdar ou non. Por exemplo, o Pazo da Rúa Nova. O construye don Antonio de Inclán e a súa muller, pero como non teñen descendencia directa, no seu testamento don Antonio chama as súas sobriñas e sobriños poñéndos unha única condición para herdar. Que sexa cal sexa o voso apelido, se apelide Inclán a partir da herencia, para que non muera la obra del fundador. E non pasou nada. Bueno, entón, cos apelidos non hai moito problema. A relación de Valle Inclán co galego, home, practicar non, os seus fillos da pobra si falaban en galego, e el probablemente falaba en galego, pero vamos, Valle Inclán é ante todo un escritor en español. Espero. Moi ben, David. O problema é cando se di vendía pouco, e que é pouco. Porque que é pouco nunha sociedade, eu que anduve investigando non a Valle Inclán, son outras cousas naquela sociedade, decía o embaixador inglés ao seu goberno durante a Primeira Guerra Mundial, decía, España non lê libros, España só lê periódicos, non lê libros. E 10 anos antes, non me acordo do nombre, un comisionado que mandaron as cámaras de comercio de Francia para ver cal era o mercado español, entrevistaba, por exemplo, a filla dun capitán, ou a muller dun capitán. E acórdome desto porque, en teoría, sería clase media, e o era naquele momento, enormemente pobres, e decía, pois o sueldo do capitán dá para comer, vestir, ir un par de veces ao teatro, que sería como ir ao cine ao mes, e un libro ao mes, co cal tampouco creo que os demais venderan moito. A segunda consideración era que se tiña a xente expectativas de que salieran nos periódicos, pois o lerían no periódico, a mellor non compraban, a ver se esta obra sale no periódico despois, é dicir, por fascículos, por capítulos. E unha última que quería decir, como sábese algún dato de algún outro autor contemporáneo de canto vendía, máis ou menos, podías decirlo así, máis ou menos, para ter idea, gracias, e perdona pola... No, vamos a ver. Hasta 1915 datos hai bastante poucos fiables, pero sí podemos facernos unha idea polo que din na correspondencia privada. É dicir, Unamuno
nada. Azorín, o confesa él, que nada, que si vende 300 exemplares, vende moitos. Por eso todos practicaron algunha outra actividade. Xornalismo, por exemplo, docencia, como Unamuno, Valle Inclán, que foi director artístico de compañías de teatro, porque cos libros daba para ir tirando. Pero co tempo, a partir de 1915, si venden dabondo para vivir. Non é para vivir a gran luso, xente que vendía moitísimo, Blasco Ibáñez, por exemplo, sí. Aparte, Blasco Ibáñez tiña editorial propia, un caso distinto. Os novelistas eróticos, esos vendían todo o que había que venderse e un pouco máis. Pero a partir do 15 aparecen non esta el cuento semanal, sino con forza as novelas populares, as de 50 céntimos ou unha peseta. E esas pagaban moi ben. E aparte, o libro que Valle Inclán ou outros vendían al cuento semanal ou a la novela gráfica, eso eran 3.500 pesetas, que é un disparate en 1917. Un auténtico disparate. Valle Inclán, polo que sabemos, en 1928 gana 11.532 pesetas al año. O soldo dun catedrático de instituto con 5 anos de antigüedade eran 2.100. Non está nada mal. Pobre sí. Claro, voltamos ao mesmo. Amancio Ortega ou a Patera. Usted con que se quere comparar? Pois ya está. Non sei se che contestei, pero... É que estos son temas longuísimos, aburridísimos. O digo en serio, aburridísimos. Publiquei un artigo hai anos sobre canto gañaba Valle Inclán, sobre datos reais de canto lle costaba un libro e canto gañaba. Pero explicar todo isto é que aburre as pedras. Sí, comprendo, non penso facelo, non se preocupe. Unha cousa que se me está lembrando agora é sobre o incidente no que perdeu o brazo. Que nos podes contar sobre iso? Un incidente que tuvera en Madrid con non sei quen, e que un bastonazo chegou a perder o brazo. Foi unha discusión nun café que se chamaba Café de la Montaña. Discutíase se un xoven debusante portugués, e non vai salir o nome, Leal da Cámara, que acababa de chegar a Madrid, podía batirse en duelo ou non porque era menor de idade. O periodista Manuel Bueno e Valle Inclán tiñan opinións encontradas. Valle Inclán, esta versión de Bueno, era violento e maleducado. Valle Inclán, en fin, que Manuel Bueno deulle un bastonazo e se lle provocou a fractura con minuta. Con minuta quere dicir que os osos rompen a pel do cúbito e o radio. A mellor versión desto a dá un amigo de Valle Inclán, Tomás Orts y Ramos, un libro que curiosamente se chama A los 40 años de Bertoros. E entón conta que como foi con Valle Inclán o centro médico, e lle atenderon dunha ferida na cabeza da que sangraba abondosamente, pero ninguén prestou atención a aquela gotiña que saía da muñeca. Esa ferida se infectou e non houve máis remedio que amputar. Se non me falla a memoria, o certificado médico de amputación está no Museo da Pobra e pouco máis queda. Despois de todo, a novelería, Eu quería che preguntar, xa que non, deixame un minutiño, porque é unha pregunta moi tópica tamén, moi extensa, pero que brevemente a súa relación co carlismo, non do punto de vista solamente político, que tamén se discutiu, se estuvo, non estivo, sino tamén como inspiración literaria, non? Porque moitísima obra e de moitísima calidade, Sonata de Inverno, todo isto é o carlismo, non? Que é o que lle traía do carlismo e por que esa inspiración no carlismo? E ti te chamas amigo meu?
Vamos ver, este é un tema moi O moi xornalista ten que ser incómodo sempre. O primeiro teríamos que saber que é o carlismo exactamente. Claro, porque, vamos a ver, no carlismo hubo varias ramas. A rama ultramontana, que era el siglo futuro, bueno, Valle Inclán era como demo para eles. De feito, cando Valle Inclán morre el siglo futuro, saca unha nota necrolóxica dicindo ha muerto don Ramón del Valle Inclán, comunista, traidor a las ideas de España, Dios lo haya perdonado. Aí queda eso. E sempre odiaron. Con esa rama, evidentemente, non tiña nada que ver. De modo que vamos á rama, digamos, a oficial. Que lle trae do carlismo? O seu catolicismo non, evidentemente, porque ele estaba con outros autores. Unha vaga idea da España gloriosa, do antiguo, pois probablemente sí. Pero isto é como se nos preguntamos Cunqueiro por que foi falangista. Eu coñecín a don Álvaro e nunca vin a unha persoa máis bondadosa e nunca me pareceu capaz de andar pistola na man matando xente. Que lle traído o falangismo? Non o sei. E en Valle Inclán me temo que é o mesmo, que non temos ningún... Quizáis son os ideais vagos de grandeza, de pasado, de tradición, eso sí, enormemente do auténtico, do pobo, pero políticamente... E aparte habería que saber políticamente que era o carlismo. Foristas, o foron moi tarde. Reforma agraria, non. República, don Jaime de Borbón adoptou moi tarde. Moi complexo saber en que se identificaba máis que unha cousa moi vaga e literaria. Eu te preguntaba sobre todo por la inspiración literaria, non? Por la política. Porque, claro, o Sonata de Inverno e todas esas obras que ten ali, evidentemente, tiña un poder de atracción Navarra e o carlismo, evidentemente, como se está clarísimo. Dende que a coñeceu, vamos, quedou fascinado con Navarra. Voltou varias veces e hai unha entrevista en 1927, 29, que dice Navarra única en el mundo. E que respeta de Navarra, que lle interesa, que mantén as tradicións, que ten as... Bueno, eso. Exactamente. Moi ben, pois se non hai máis preguntas, degoiramos o viño e os petiscos que nos trouxeron os amigos de Foro Galicia Valle Inclán, Chicho Varela e Rosa, aí ao fondo, cando que irades. Moitas grazas pola vosa asistencia, grazas. Moitas gracias, Luis. Bueno, o que queira o libro está aquí á venda por 10 euros e tedes